Hola, boas tardes a todos e a todos. E grazas por vir porque retomar unha actividade como a Festa da Palabra plantexábanos o problema de será ben recibida outra vez como era tamén recibida antes. E vexo que sí, que tan recibida agora como antes. Nesta edición da Festa da Palabra que vamos volver a retomar, temos a catro persoeiros xa consolidados, os que nos acompañan hoxe, que presentarei despois. Mañá teremos a presenza de Laura Branco de la Barrera, ás 8:30 tamén, que nos vai recitar poemas do seu último traballo, e remataremos o venres con Xavier Rodríguez Baixeras, que tamén nos vai recitar poemas do seu último poemario. E hoxe estamos aquí con Lucía Aldao e María Lado, que traen a voz o seu espectáculo Sempre Miriza. O que rachan esa falsa idea con este espectáculo, con todos os espectáculos que ela representan, rachan con esa falsa idea de que a poesía é algo que adormece. Este será un recital de poesía ameno e, como elas mesmas din, dotado de ritmo e comunicación aberta co espectador. Estas dúas artistas levan xa máis de 5 anos circulando polos distintos teatros, festivais de poesía, museos, casas de cultura e en toda a Galicia. E hoxe tiñan que chegar aquí ao noso Porto de Foz para representar este recital músico-poético. Debo dicir que os textos que compoñen este recital son poemas propios, a música corre a cargo de Lucía, música que, como veredes, forma parte sustancial deste espectáculo. E agora teño que facer a cuña publicitaria, decirvos que ao fondo hai libros de todos os poetas que van participar nesta Festa da Palabra, que podedes buscar, e elas comprometeronse a asinar todos aqueles exemplares que merquedes. Deixo vos comer que queres comer. Claro está que eu nunca fui un político profesional. A política nunca foi a miña profesión, pero sí a miña vocación. A vocación de toda unha vida. Comparade o sentimento galego dos meus primeiros dibuxos ca idea galegista do meu reciente libro e veredes que son unha mesma cousa. E veredes que eu souben manterme idéntico a mí mesmo, e que a miña vida moral e política é unha liña recta como a franxa azul da vosa bandeira. Eu non cultivei xamais a arte pola arte. A arte, para min, non foi máis que un recurso, un medio de expresión. E co lápiz ou ca pluma, só quixen ser un intérprete fiel do meu povo, das súas dores e das súas esperanzas. Dibuixei sempre en galego, escribín sempre en galego, e se sacades o que hai de galego e de humano na miña obra, non quedaría nada dela. Isto dixo o Castelao.
E no mesmo intre de poñer o pé na rúa, sentín que choraban dentro da casa. A morte xa viñera. Agora Melchor consólase mirando o meu retrato que está pendurado derriba da cómoda. E sempre di que a mellor fe do mundo. Eu tive moitos fillos, pero o máis bonito de todos, ese foi o que me morreu. Aí está o retrato, que non minte. Boas tardes, pocenteiro, menos os madrileños, menos mal. Bueno, empezando tan tristes, solamente nos queda poder ir para arriba, así que é unha alegría. Moitísimas gracias por convidarnos a esta festa da palabra. Nos encanta a nosa festa e encanta a nosa palabra, así que estamos na nosa salsa. Ben, somos Lucía Aldao e María Lado, estamos efectivamente na nosa salsa de escabeche aquí neste Porto de Mar. Queremos decir dúas cousas. Unha, que este texto co que empezamos non é nos, o resto dos poemas casi todos son, bueno, son todos nosos, menos unha cousa do final. Normalmente facemos poemas nosos, pero queríamos empezar con este texto de Castelao, porque Castelao tamén era de mar, a nos gustamos moito o poema, bueno, era un pouco así, para poñervos así un pouco melancólicos a esta hora da tarde, sobre todo os que xa tomastes un viño, que sempre abre máis o corazón, e se non tomastes, foi culpa vosa, que faltaba aí para tomar. Vamos a facer un recital de poesía, porque nós o que somos é poetas, aínda que é posible que nos virades no lugar, ahora xa somos un xojete roto do lugar, pero hasta ese momento éramos poetas. Somos poetas porque non valemos para ninguna outra cousa, non porque non o intentáramos. Hasta unha vez quixemos estudiar unha carreira e tuvemos que deixar. María tuvo 8 anos de filoloxía galega. Sí, outra xente fixo 5, da miña generación que fixo 8. E ainda así non acabei. Eu 2 e marchei correndo con un FP de corte e confección. Total, que ao final descubrimos que aquilo que miña nai sempre me dicía: onde xa de levar a poesía? A Fósforo, por exemplo, ¿no? Esta semana, a semana pasada, levou a Coruña. Nunca se sabe. Apreciamos moito que a provincia de Lugo, por enteiro, que é así a zona que temos menos peinada de Galicia, Porque hoxe peinámola ben, que hoxe peinámola ben, sí. Desde Santiago vamos dar a volta a Lugo. Entramos en Lugo, demos a volta nunha rotonda e... Hai que ver nos movemos pola Coruña, por Pontevedra e por Ourense, pero nos apreciamos pouco que nos mola Lugo e a Mariña, porque nunca nos chaman, bueno, porque nos chaman, porque non sabemos vivir. Entón sempre, claro, nos que levamos aí intentamos ter así puntualidade de poeta que se chama, non? Que é chegar a hora a pesar de que te perdas. Últimamente nesta provincia non nos damos conseguido. Pois vamos bastante veces, son as 5 menos cuarto. Sí, chegamos a tempo, vamos, que vas a merendar outra vez. Moi madrugadores, sabes? Que se jaso, que se amole. Vamos a empezar por recital de poesía propiamente dito. Vamos a comenzar facendo aquilo que facíamos poetas cando nós hai 10 anos que nos conocemos e dicíamos que aburrido ir a un recital, non? Daquela eran outros tempos, Baixar está que sentada acordarase, eran momentos nos que un recital eran 20 ou 25 poetas ordenados alfabéticamente. Eu son lado, tocaba sempre o promedio, había que joderse e esperar os que estaban antes de ti e os que estaban despois de ti. Eu son Aldao, iba de primeira e despois morira. Claro, o primeiro podía dicir que tiña o coche aparcado en línea azul, non conduzo, sigue. ou que tiña que marchaba porque tiña que ir ojando sin cerrar, ou as líneas sin cerrar, as vacas sin muxir, entendes? Pero que estaba no medio tiña que quedar ali hasta o final. Entón, aquela cando nos parecía que a poesía era unha cousa moi aburrida. Eu creo que nós estábamos engañadas, era moi multitudinaria. Pero bueno. Entón, foi cando decidimos xuntarnos para facer estes recitales, pero ainda así mantemos este momentiño de poesía dos 90, no que recitamos simplemente, sin nada, así, sin artificio, como digo os alemáns. Non sei se é liña azul en Foz, pero podedes aproveitar para cambiar o coche. O poema empezou hai moito tempo. Eu levaba o puño no corazón e o feito de contar con 2 mans esquerdas non me permitía suplicar. Que horas de morrer son estas? Xa me falou sempre a voz a que eu lle falo.
O poema era un vestido baixo a pel. Eu levaba unha vida pequeniña, fascinada de paseos, unha raza de latexos a que agradecerlle sempre que se tratase de palabras. Onde te vas tratar mellor con esas trazas? Non hai literatura que me faga máis feliz que este traxe. Hai vidas tan preciosas que non merecen a súa propia noite, e noites como a vidas, onde a lúa é unha áncora e aí estás ti, filla da cidade escura, que decidiches atallar polo longo camiño da beleza. Brea de brecas, neste feliz corpo pouco canso de pedirlle o inverno que empece xusto cando empeza o inverno. Marmilla de Berea, malleira de Cambras outra vez. Namorada que non se che resiste cirurxía, nada domesticas, todo estras nesta selva branca, nada virxe, e aseguras sorrindo que dentes non son brancos nun poema. Sempre bebendo dos vasos dos outros e das outras, e así é como se contaxia unha resaca. Así é como colle táboas esta man autárquica que ás veces é máis lista que o resto do meu corpo. Sabe o amor por qué? A vida quere unha resposta. E ti estás onde está o desexo e onde se concede. Que sorte teño de que escoitedes isto pola parte que me toca. Se 10 minutos que estuvamos a Lugo, colle un frío. Ben, eu vou facer un poema dun libro que anda por aí, que se chama O su mamá así. É o poema que máis me gusta do libro. É o poema que dou orixe a todo o resto do libro. O libro é un libro de poemas que fala sobre a experiencia de ser nai, que para mí foi unha cousa moi bonita e moi terrible, non? Como parir é unha cousa terrible. Dos que estades aquí sentadas e pariste, xa sabedes que non dixo mentira ninguna, menos miña nai, que tuvo dúas contraccións, unha cando colleu o taxi e outra cando me sigue, e xa pariu. Pero o resto, sabemos que parir é unha cousa terrible, entón a mí dome para escribir un libro. Pero o primeiro poema dese libro é un poema que escribín por encarga, cando o meu neno era moi pequeno, que chamou un día un escritor que se chama Chisco Fernández Naval e díxome que había un encontro de embarcacións tradicionais en Muros, eu son da parte da Costa da Morte, a miña familia é de Carnota, e que tiña preparado unha actividade moi bonita que era xuntar un feixe de poetas con un feixe de artistas plásticos para que os poetas escribíramos un poema e os artistas plásticos fixeran unha especie de botella, non? Un obxecto estanco que flotase para meter dentro o poema, íbamos todos metidiños nun barco, ali salimos pola ría de Muros adiante e a lámpara que tirábamos os poemas a ver onde chegaban, non? E así fixemos, tal cual o propuxo o Chisco, fixemos, e non chegamos a salir da ría porque era un día de verán, pero facía un poquinho de mar. O patrón do barco, que era un barco grande, o patrón do barco, cando aos 5 minutos de estar no barco, os 2 ou 3 poetas que íbamos ali empezaron a vomitar pola borda. Ele non daba feito a bordo nunha imagen do patrón salindo da cabina a repartir as biodraminas. Quedaron as biodraminas cando chegaron a min e eu fixen má fuerte. Dixen, eu son de Carnota, non fai falta biodramina ni nada, janteja, nada de vomitar todo o eu sempre digo que eu teño mal aquí, devo ter unha hernia por casa que día que aguantei a gana de vomitar todas as viaxes. Entón o patrón, como viu que aquelo non iba a ningún sitio, que aquela xente era moi voluntariosa, pero o demais non tiña nin idea, pensou incluso en cargarse a generación en medio de poetas gallegos ali por aquela tontería, antes de chegar ali á boca da ría, dixo, non se vai a lado ningún, ide botando esas cousas aquí. Entre os poetas había un mariñeiro, que era o outro que non vomitaba, que non tiña necesidade, que é Alexandre Neri, un home de Fisterra, que foi mariñeiro toda a vida. Alexandre roñaba, non? Alexandre é o típico mariñeiro que non é patrón. Entón iba dicindo ao patrón como era a cousa. É unha cousa moi típica. E dixía, pero aquí non podemos tirar, home, tiramos aquí, isto vai para o fondo da ría. E o patrón dixía, e para iso que facedes chega ben a fondo aquí? Home, de Marco anda con caralhadas. Entón, nada, tirámonos ali, e Alexandre Neri iba funjando, iba dicindo, pero isto non sale da ría, isto na vida chega niculada e tal. A verdade é que nunca soubemos se os podemos chegar a algún sitio. A mí sempre me gusta pensar, sobre todo cando me llevo a un sitio que hai mar, sempre me gusta pensar que é posible que un día vos estedes bañando ou andedes por aí facendo submarinismo ou ilejales as navallas ou que sexa que vaiades e encontredes un libriño de madeira ca tapa de cristal
que era o meu obxecto, casi Alfonso Costa, creo que era, e dentro ten este poema. Si tal cousa pasa, pois disfrutadio, e non fai falta que me dede razón a mí, pero agradecíamos que chamardes a Alexandre Nero e me lle dera o recado de que aparecía. Ten un poema moi bonito que se chama Poemas perdidos nunha botella. La mejora está perdido. Para o océano, ti eras só un neno de fanequeiras vermellas que a area enterraba. Un brazo fortemente prendido da miña saia morada. Teña medo dos bichos, mami, dos bichiños do mar. E con forza de xigante collíaste da tela. Só así deixabas que o mar se lambese, sen avanzar, as pernas. Detidos ti e máis el, fronte á liña pola que a tarde escapa, mollándose o rodo da saia das puntas do mar. Ti acordaste diso? Eras só un neno. O abrigo do monte de Mallou, os dous éramos pequeniños, como as caramuxas no areal deitado. Un dedo de brisa percorrendo as nosas costas, peiteando as ervas de namorar no longo da praia. E esas outras plantas, mami, esas que son como rabiños de coello. Son, sí, son. E cando se moven así é porque os coellos están contentos. Están, sí, están. Lembrolo, eu escribía fronte ao mar. Estás aquí neste poema, ves? E mamá tamén. E o mar. E os bichiños do mar tamén. E os rabiños de coello. Todos aquí, metidos dentro desta botella, construindo un recordo deste día. Bótalo ao mar, meu amor. Pero caladas, agarrado á saia que a brisa preñaba. E onde iremos? Pois onde o mar nos leve. E habemos volver? Pois non nos sabemos. E ti estarás comigo hasta o último verso. Querido público, querida pública de Foz, debedes saber que o país que coloca ben os pronomes átonos unido permanece unido. E ante o desastre no que vivimos, ante o desastre en canto á colocación pronominal, pois María Lado vai case filóloga, pois de 8 anos, non caracho, vai vos dar unha clase de lingua galega de 30 segundos. Ben, todos sabedes que hai moita xente últimamente pola radio e pola televisión que sale sin vergonza nin junta falando pola radio e pola televisión un galego que non pode parece español, claramente, para que non vamos a enganar, cheo de tempos compostos, eu xa había conocido, bueno, cosas desas. E que hai un mal moi extendido que é xente con cargos importantes que non sabe poñer o pronome. Con cargos importantes, todos temos un amigo presidente dunha comunidade autónoma que non ten ni puta idea de colocar o pronome. Non? Unha das técnicas para colocar ben o pronome é onde non o coloca Alberto. Mano de santo. Ese van a empezar a poñelo de regla, van a empezar a estudiar como regla. Si, xa o de primeiro da ESO xa o teñen aí no libro. Donde non o pon Alberto, listo, para casa. Eu escribo o pronome gallego, os pronomes tónicos que son aqueles que son núcleo dunha frase nominal, que era antes un sujeto para os que estudiaste de SGB. Bueno, son eu, ti, el, nós, vos, eles, eses, aí non hai fallo, porque todo o mundo sabe cando é eu, cando é ti e cando é aí non hai problema. Despois están os pronomes átonos, que son os correspondientes, pero átonos, non? E aí o problemático é a terceira persona é o máis problemático. Bueno, todas as persoas en xeral. A mí é problemática a terceira porque eu son cheísta.
lista. Para min é todo che. Unha vez escoitei que existía T, contarme na facultad. A min nunca me fixo falta. A meu avó tampouco. A meu bisavó tampouco. E así podo ir para atrás hasta a edad media prácticamente. Vamos toda a vida sin usar o T, nunca nos fixo falta para nada. Ben, pero o problema é onde se coloca o pronome átono. Porque o pronome átono pode ir antes do verbo ou despois do verbo. Hai unhas reglas secretísimas que se saben na academia, é unha cousa, unhas reglas que se escribiron no século XII e teñen unha copia sola, despois os masóns guardaron aquela folla que está medio desgastada, guardaron os masóns, recorraron alá en Jerusalén, foron a recuperar, non é moi loca. Vemos que a tema que roubou o Códice Calistino. Entonces, claro, dixémonos, aquí hai que dar para a xente da piel, para esa xente que non ten ni idea, que acaba dicindo cousas como xo dixo de verdad. Te paso che o boli ou moito che me quérote, que isto escoitámolo, que iso ten tres pronomes, o de solidariedade tamén, que ten delitos, moito delito. Botados ao chão no medio da frase, pois para toda esa xente decidimos traducir do castelán, para demostrar que se pode, que é posible, traducir unha canción e colocarlle dentro dos pronomes átono. Ten unha cousa que parece unha tontería, pero ti almacenas isto na tua cabeza, cando teñas unha dúbida, vas ali a aquela canciónxina e xa tens aí a solución. É unha canción de Rocío Jurado, porque Rocío era unha galega como Dios manda e colocaba moi ben os pronomes. E fixemos esta versión de Rocío Jurado, porque está ben chegar á casa dicindo que escoitastes poesía, pero mellor está dicir que escoitastes poesía e Rocío Jurado. Unha cousa completa para todos os públicos, un plato combinado. Entón, gustaríanos facer un concurso, ¿no? Para ver como estades por aquí por Foz, como vai o vosso nivel de colocación pronominal, e temos un premio para o voluntario ou voluntaria que salga aquí e que acerte. Non é só salir, hai que acertar. Bueno, a ver, por regalo non imos volver para casa, entonces non podes cometer algún error. Pero bueno, por regalo que temos... Vai estar salindo xente hasta que acerten. Pois aquí estamos, ata 12 da noite. Entón, o regalo que temos son uns bonitos e xa famosos versos magnéticos al lado ao lado. Os versos magnéticos, como o seu propio nome indica, son versos magnéticos. Magnetismo, vaya. Isto é para que construades poemas nas vosas neveiras. Poden optar a concurso todas as persoas que non teñan neveiras recubertas con a chapa de madeira. Bueno, se teñen a caldeira ou algo así a vista, tamén poden facer poemas ali. Ben, isto é unha escolla de famosos versos de Lucía e meu, bueno, famosos para nós, famosos de nós, versos que nos gustan, vai, que nos gustan. Para que podes compoñer os vosos poemas, vamos facer unha demostración empírica e coi uns poucos de que sempre pega. Isto é bonito da poesía. O bonito da poesía a día de hoxe é que xa viñermos dadeístas antes que nós. Xa lle den sentido a todas estas tonterías. Entonces, vamos así ao show, porque vos entren as ganas de ter estes versos magnéticos, cando vas ali a nevera, ás 3 da mañá, que vas de marcha ás 3 da mañá, non sabes se que é un colacao ou unha costilleta. E mentras estás ali pensando se colacao ou costilleta, oye, pode pasar un poema. Entón, vamos aí, a caída, como... A ver, dale aí. Aí, paso eu. Sae afora a fiestra. Mellor leva contigo o tostador de pan. Hoxe estaba eu, Maldita exagerada, así dói novembro, que comprei nun chino. hai que deixarlo así, porque isto xa é buenísimo. Xa está, este é o tipo de poemas que podes facer nas vosas neveiras. Os versos magnéticos. Entón, que hai que facer para ganar os versos magnéticos? Explica aí a esta xente. Propoñemos unha frase. Digo frase antes que saia o voluntario? No, que salga o voluntario antes de saber a frase, hombre, claro. Dicimos unha frase sinxela, curta, creo que co celga un chega para sacar adiante, ou simplemente como estar empadroado ou empadroada en Foz. Non fai falta máis. É unha frase de 9 palabras, non máis, e hai que traducila correctamente ao galego. Hai que imaginarse a Alberto dicindo... E facer o contrario. Entón, necesitamos un voluntario ou voluntaria que queira levar hoxe para casa os versos magnéticos. Ai, claro que sí, veña. Veña. Ahora xa tens moitos. Xa se lo duele. A ver, cuestión a ti. Como te chamas? Nicolau. Vexamos. A frase é a seguinte. Traduce o galego. Toc, toc. Se puede. Lo siento, es que me retrasé.
Se puede, lo siento, es que me retrasé. Doctor, pode ser. Perdoa, que me retrasé. Ahora mismo é a persona máis envidiada de Foz. Te cuidado cando salgas de aquí que te van dar o pau nunha calle para quitar os vasos magnéticos. Quedou un no pé. Que digo que che quedou no pé? É moi propio, porque di eu. Vamos, Alejandro, che, deixa, devolve, che, Aí hai un poeta, hai carteira en Foz. ben, entonces... Nas neveiras de Foz, hai carteira. Entón, hicimos facer a canciónxiña, mientras tanto, para que non dixades que viñestes aquí a brijarvos, eu vou ler un poema de Luis Andal. Como eu te amo. Ah, joder, pues xa vistes, non? Como eu te amo. Convéncete. Convéncete. Ninguén te amará como eu te amo. Eu te amo. Esquécete. Esquécete. Ninguén te amará. Ninguén, porque eu amo-te a força das mareas, eu amo-te o ímpeto do vento, eu que te amo na distancia e no tempo, eu amo-te calma esta carne, eu que te amo como neva escondorada, eu que te amo como homem su recordo, eu que te amo puro verbo y en silencio, eu que te amo de una forma sobrehumana, Que ben desistes. Que tranquilidade. Comprobar que me mentí. Aquel día que dixen que a ti se inventaron xullo e as mareas. Como é a poesía. Que tiro dela para celebrar inverno na tua cama e nin sopramos candelas, nin nada. Tanto dela. Esa postura da boca, non la merece o aire. que te amo como neva escondorada, eu que te amo como homem su recordo, eu que te amo puro verbo y en silencio, eu que te amo de una forma sobrehumana, eu que te amo na alegría e no pranto, eu que te amo no perigo e na calma, eu que te amo cando berras, cando vagas, eu que te amo tanto, eu amo-te tanto, Perdón, que te estou pedindo a María que me suba un chisquiño a voz. Sí. Vale, gracias. Continuamos para bingo. Para que vexades que somos poetas na trintena, imos facer un poema que fala sobre a mocidade, un ubisum de toda a vida.
desde o momento en que na prensa puxeron a xa non tan novas al lado a vivimos juntas. A prensa sempre nos quixo moi ben, unha vez, como se chama? O do Faro, Franco? Fernando Franco. De nombre Fernando Franco. Anunciounos na súa columna, que iso é unha honra ali no Faro, que che saque Franco na columna, anunciounos na súa columna como al lado o poeta vanguardista. Acordamos do Millán, aquel día... Dos corpos, pero un solo poeta brasileiro. Bueno, eu teño o premio nese tipo de anécdotas porque ainda ao rastrea Google hoxe en día, se alguén o quere consultar, unha vez na Opinión da Coruña anunciaron o seguinte: podremos ver el espectáculo de la travesti peruana Lucía Aldao. Era un erro dunha coma, non? Que era un día que había moitas actuacións e estaban a travesti peruana, coma, Lucía Aldao, coma, e máis xente. Que tamén dirixirse a travesti peruana como travesti peruana tamén ten delito. Pero bueno. A verdade que, bueno, en fin. Hai outro, Lucía Aldao, este non fora tamén para mí, non fora para as dúas, e su espectáculo de danza contemporánea. A ver, gracias, pero non. Ella lo creepy picks up the rice in the church where a wedding is ringing. Lives in a dream, waits at the window, wearing a face that she keeps in a jar by the door. Who is it for? Get out the lonely people. Get out the lonely. Quen recordará aquela nosa mocidade? Unha sorte de existencia estupefaciente, nacida do ventre dun cargueiro. Os camiños polos que nos ocultábamos 10, 15, tal vez 20 anos atrás conducen aínda ao delirio indestructible daqueles días tan fermosos. Fathom, I can see, writing the words of a sermon that no one will hear. No one gets near, look at him working, donning his socks in the night when there's nobody there. What does he care? Xa daquela eran paisaxes difíciles, sendas retortas, brutas como estas polo nervio dunha maleza insensata, adolescente. Camiños feitos un pé atrás do outro, un pé atrás do outro, un pé ao borde dun cantil. Adrenalina nos beiços e vento do norte, cada xornada como a xornada dun perseveiro. Get out the lonely people. Get out the lonely. Naquela altura sospeitábamos levemente do futuro. Había que amarrarse ben, que había tanta arrogancia na boca dentada do mar. O mellor era amarrarse un ao outro, con cabos deses que aguantan das enchentes todas, que nos protexesen de todos os perigos, de todos os perigos, de todos os perigos, de todos os perigos, pensábamos. Menos das inclemencias do mañán e da vida mesma, esa que ca precisión das mareas é quen de borrar todos os camiños, é quen de levar tamén os amarrados. Eleanor Rigby died in the church and was buried along with her name. Nobody came, Fathom, I can see, wiping the dirt from his hands as he walks from the grave.
today I come from? All the lonely people, where today I belong. Ben, querido público e querida pública, imos rematar xa porque temos as en línea azul. Non, en línea azul non, pero temos aparcado ao lado dos contenedores. Teño medo que viña comiendo basura que está no meu coche. É que vou tomar, porque aquí eu son unha vila De xente desconfiada, es unha vila de xente desconfiada. No. Vamos a acabar porque xa vamos aquí en tempiño e vamos a facer un último número que é Lucía vai interpretar un fado moi bonito. Un fado que era un fado antes de que eu o tocase, ahora é outra cousa que non na ampara ningún estilo. E cando Lucía me enseñou este fado, este ex-fado que lle gustaba moito, nos buscábamos para él un poema de desamor, que é o que lle cae a todos os fados, non? E entón buscamos un poema de desamor, pero non un poema de desamor calquera, de chorando polas esquinas e nada máis. Nos buscábamos un poema de desamor, de ese desamor que quedas moi, moi mal cando che abandonan. Xa un poema de desamor e odio buscábamos. E non o encontrábamos. Buscábamos o típico poema que podería ter escrito eu o día que un mozo que tuve me deixou por SMS. Buscábamos o poema que podería ter escrito o meu primeiro mozo que tuve con 13 ou 14 anos cando estudiaba no Tabo de GB. El pediume para salir un sábado, non? Eu dixenlle, sin mirar os olhos, dixenlle, sí, quero. Fomos ali a pasear a praia de Riazor, así da man, rígidos, tesos, como pau dunha escoba, sin mirarnos aos ollos. Despois levoume ao cine, fomos ver unha de Richard Gere, El último caballero ou El primer caballero, nunca o reteño, unha das dúas. Un caballero que era Richard Gere. Un caballero que era Richard Gere. Morreamos no cine, botáronos do cine por morrear. Foi unha pena porque morreamos sin mirarnos os ollos en ningún momento, era así como unha relación moi fría, non? Deixoume na casa, despedíme dela así tamén sin mirar os ollos, e o lunes veu o meu mellor amigo timbrarme e díxome, anda, o baixas? E eu dixenlle, non, pero por que non baixas? Se ti sempre baixas. Eu non, pois hoxe non quero baixar. Pero, joa, baixa, que tes mozo? E dixenlle, dile que lo dejo. Por terceiros e por telefonillo. Ese tipo sí que podía ter escrito un poema bo, de mala hostia. Aí está. Sí, señor, non escribiu. E como non o escribiu, non o encontrábamos en ninguna... Todos miramos unha amplia produción da literatura gallega e non encontrábamos o puñetero do poema. Pero a vida sempre se sorprende con estas casualidades que nunca sabes de onde veñen. E entón un día, mirando outra cousa, en un libro que non era susceptible de estar ali, aquel poema de desamor e odio, atopámoslo nun libro de Picadillo, ese libro que teñen as nosas abuelas na casa, que enseña a facer a bechamel gastando litros de aceite de 3 en 3. Ben, pois aí, nese libro de Picadillo, que hai que facer unha traducción cuarterón de medidas, cuarterón o que sexa, cuarterón para entendelo, aí fomos a encontrar este poema. Diredes vos, joder, pois la verdad que parece unha receita de cociña, pero se vos sabedes ler entre liñas, e vexo que sodes xente xa con experiencia na festa da palabra, que xa sabedes ler entre liñas, veredes o poema de desamor aí. E se non sabedes ler entre liñas, pois aprenderedes a facer unha receita que non está de máis. O día da festa, para fazer algo máis que non sexa saladilla, cabrito. É moi evidente que é un poema de desamor e odio por o propio título, non? Porque o título xa o di todo, é que o título é Obleas de fígado de porco. Bueno, pois despedímonos con este último tema. Moitísimas grazas por ser un público tan riquiño que aquí estuvestes aguantando o chaparrón poético, así da gusto vir a Foz e perderse moitos sitios antes. Moitas gracias. Se un amigo da viñese traerme de Lisboa, no deseño que fixose nese ceo de ollar, é mala que non voa
arrofría. Téñase un cuitelo ben afiado e córtense rebandas do fígado o máis finas posibles. Porque o chiste da receita está en que sexan sumamente finas. Sin portugués mariñeiro, Os sete mares andante, hoxe quen sabe o primeiro. A contarme o que inventase, sin ollar de novo brillo, no meu ollar se enlazase. Que perfecto corazón. No peito batería. Meu amor na tua man, esa man de caviar. Perfecto o meu corazón. Agora ven a segunda parte, que é cando o abandonado vai chorando o seu desamor polas tabernas, non? Ese que doides ver. Con ferro ou cunha forma de folla de laza, sácanse das rebandas redondez do diámetro da boca dun vaso de licor. E remóllanse en leite cando menos unha hora. se a dicir adeus a vida. As aves todas do céu me desen a despedida.
alumnos e na primeira evaluación daba matemáticas, na primeira evaluación suspenderonlle 39 e ele dicía que como non entendera el xa daba por contento, ¿no? Entón nos cogió unha vida tamén. Sí. Sí, muller, sí. Sí. Sí, non pasa o tempo aquí, se sempre que está. Ben, vou facer un poema de Lucía Aldao mentras se nos fai unha bonita canción. Hasta aquí te vuelvo, ¿no? Bueno, muchísimas gracias. Esta es para casa. Dicen que por las noches lo más se iba en puro llorar. Dicen que no dormía, lo más se le iba en puro tomar y juran que el mismo cielo se estremecía al oír su llanto. Como sufría por ella, que hasta en su muerte la fue llamando. De ti farei catedrais derrubándose contra o meu silencio. Unha rexión do paraíso vida a menos na que cantarche algo e que che doia. Porque non imaginas de que xeito precisei que me fixera os acordes dentro, que me chamaras como a quen chama nunha porta, que a educación deitada no medio do camiño, porque aquí, nesta terra que removo, peregrinar cara atrás era necesario. Ay, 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 ay. Lloraba. Ay, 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 ay. Mía. Ay, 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 ay. Cantaba de pasión mortal. Moría. Meter o corpo enteiro na ferida, cuspirnos nos ollos, tirarnos da lingua, sen metáforas, tirarnos da lingua. Rezar con devoción da boa para que veña a ventrílocua, ventrílocuas de nós mesmas, a que me presta a voz para que eu fale deste berro cun secretismo tremendo, o extraperlo que non che dedico, de tantas veces que imaginei que a túa alma tiña orellas. Una paloma triste hoy de mañana le va a cantar a la casita sola con sus puertitas de par en par y juran que esa paloma no es otra cosa más que su alma, que todavía la espera a que regrese la desdichada. Só polo que traballo cavando o teu oco, só por iso debería perdonarse o asasinato, que se algo ten esta palabra é poder de convocatoria, e aínda así berro, para que vexas que guapa estou ca boca aberta e como te tiras condenada antigravitatoria de mentira, que se prepare o vento tan difusor, que lle meter elipses contaminadas de liberdade ata a jorxa do último paxaro,
que ata rompo copas cos decibelios que me faltan para que veñas e me deixes ca palabra nos ollos, o saco sonoro no que me encanto, o berro da inicial. Expándeme polo centro e cántame algo que lle doia o aire.